Listo. Ben, moi bo día. Como acabamos tamén de escoitar e de saber, o alcalde Xosé Sánchez Bugallo dá prácticamente por feito que mañá non haberá orzamentos para 2021 neste concello. E parece que o asume pois así, desa maneira alegremente, non? Como se iso xa fose pois un plan trazado que pouco lle importase, non? É certo que o Bloque Nacionalista Galego entendemos que non debería de ter esa alegría que entendemos que responde pois eso, esa premeditación dun plan que se foi cumprindo, e nós por iso queremos facer un chamamento hoxe diferente, un chamamento á responsabilidade, non? Mañá vai ter lugar pois ese pleno no Concello que pois non aprobará con casi total seguranza ese proxecto de orzamentos do Goberno municipal. Un punto no que chegamos pois pola irresponsabilidade do alcalde, a quen levamos como BNG emprazando desde o pasado 1 de setembro para realizar as xuntanzas precisas, para marcar as prioridades orzamentarias, para contrastalas cos diferentes sectores, cos consellos de participación cidadá, non para que iso fose vinculante, pero sí preceptivo, e escoitar polo menos cales son as prioridades que nos distintos ámbitos consideran os distintos sectores que habería que realizar, e chegar a un consenso orzamentario máis amplo posible nunha situación excepcional. Entendemos que este é o momento máis adecuado para que se dea esta circunstancia. O alcalde, moi pola contra, despois destes meses e meses en que o BNG e o resto de forzas da oposición puxo enriba da mesa, sentémonos, falemos, dialoguemos, cheguemos a un acordo, o que fixo foi dicir que non había presa e que había que deixar. Deixou correr o tempo todo o que quixo, e están aí as hemerotecas non para dar boa conta das súas palabras, non? E de repente, sen máis, decide pisar o acelerador e entrar pois nunha chantaxe anunciada, non? Un goberno en minoría que presenta un proxecto de orzamentos porque é a súa responsabilidade, pero sabe que está en minoría, por tanto sabe que ten que chegar a acordos, e sen chegar a ningún acordo presenta ese proxecto de orzamentos sen negociación de ningún tipo e non admitindo máis que ou ningunha ou algunha minúscula modificación de algún grupo. E iso, despois de ter as propostas, cando menos as do BNG, durante 15 días sen ningunha resposta ao respecto. Nós entendemos que hai unha persoa responsável desta situación que non é boa, é grave porque os orzamentos de Santiago de Compostela deberían de estar aprobados en xaneiro, e resulta que xa como moi cedo xa se van a aprobar, non? Pois 5 meses máis tarde. Iso é algo terrível nun contexto onde sabemos cal é o grau de execución. O grau de execución que saibamos nestes momentos do ano 2020 a 30 de setembro de 2020 no capítulo de investimentos é un 8,77%. Entón, imaginémonos non cal pode ser o grau de execución non nestes momentos. Realmente el é o único responsável dun equipo que ademais está dividido e fragmentado, porque cando a concelleira de Facenda e o portavoz do goberno din B, ao mesmo tempo o alcalde di A e desautoriza todo o seu equipo. Mentre ele está comentando algunha cuestión a respecto de temas que se poñen enriba da mesa, sobre o aparcadoiro do Campo Sur ou sobre esa convocatoria extraordinaria para comerciantes que quedaron fora das axudas, pois ao mesmo tempo que el di que iso non se vai facer e que non cabe, pois por outra parte, outras persoas membros do seu equipo están dicindo que o estudarán, que o mirarán. Entón, nós entendemos que hai un plan trazado perfectamente para aproveitar o contexto especial en que vivimos, as necesidades dos colectivos máis vulneráveis, dos colectivos máis afectados pola crise, facerse a víctima e solicitar que o único camiño é apoiar un orzamento sen ningún tipo de negociación que desde a perspectiva do BNG non responde ao que precisan as santiaguesas e os santiagueses. O certo é que estamos nunha situación surrealista onde o que é presidente de 2 consellos de administración, de TUS e de Incolsa, sociedades municipais, non ten en conta o que deciden esas sociedades, non ten en conta o que deciden as persoas que forman parte deses consellos de administración, que non aproban os orzamentos respectivos, e segue para diante sen ningún apoio. O alcalde, insistimos, dun goberno en minoría, que ten a obriga de dialogar e que se nega a facelo. Entón, desde esa perspectiva, nós como BNG queremos facer un chamamento á responsabilidade. Por que creemos nós que pasa a responsabilidade nestes momentos? Que sería o máis responsável que hoxe o alcalde debería anunciar e que nós aínda solicitamos que anuncie de aquí a mañá a hora do pleno? Retirar ese punto da orde do día. O fundamental que debería de facer o alcalde é
retirar ese punto da orde do día do pleno de mañá. Hai outras cuestións nese pleno, tratalas, e abrir un prazo que ten que ser breve, a forza, un prazo que todas as forzas políticas nos poderíamos comprometer a que non fose superior a 5 días, e que eso dé lugar a un orzamento con incorporacións importantes das propostas dos grupos da oposición, que cando menos no caso do BNG o que trasladamos son peticións da veciñanza. Mesmo, se se quere, se se ve que ese camiño ten dificultades, mesmo se podería deixar de lado as peticións feitas até o de agora e simplemente poñer en riba da mesa media dúcia de intervencións importantes e urxentes que o Pleno aprobou por parte de todos os grupos da oposición coa abstención do PSOE, que sabemos que nos últimos tempos foron varias, e entón escoller de aí esas posibilidades e chegar a un consenso o mayoritario posible, o máis mayoritario posible, en beneficio deses sectores máis prexudicados pola crise, en beneficio de veciños e veciñas de Santiago que moitas veces ven como ano tras ano resulta que se nos pinta un orzamento que vai ser o máis expansivo, o máis importante, que ten máis diñeiro, pero que logo xa veremos o que acontece a 31 de decembro de 2021, porque boa parte dese orzamento non vai ser realizável, desde logo, ao ritmo de execución que leva este Concello e, desde logo, cando non se fixeron os deberes, porque este goberno se negou a facer os deberes e a ter o orzamento aprobado en tempo e forma. Se había incógnitas non que resolver, que é o que sempre contesta o alcalde, pois non sei por que outros concellos de cidades e de cidades galegas, si puideron presentalo en tempo e forma. Entón, entendemos que non estamos no momento do victimismo, de esperar a que pasa mañán, para convocar o pleno do 17, para continuar xustamente neste xogo de dicir que o orzamento ten que ser así, o mellor posible, e non facer ningún tipo de autocrítica, que acontece, que pasa, cando realmente o BNG e o resto das forzas da oposición non ven que este sexa o mellor dos orzamentos, en vez de facer esa autocrítica e dicir, paramos, reflexionamos, e que facemos? Unha vez que estivemos aquí alongando este proceso durante semanas e semanas, non pasa nada por parar unha semana máis e decidir outra cuestión. Hai esas solucións, hainas están na man do alcalde, que polo ben do conxunto da poboación, por ben tamén desta institución, por ben tamén, creo eu, dun momento en que o diálogo é o que se debe de impor, o que debería era deixar a súa prepotencia, este xeito de gobernar absolutista, e entender a mensaxe que xa lle lanzaron no seu día composteláns e compostelás, que é que se poñan de acordo, pero unha mensaxe máis necesaria que nunca nestes momentos de crise terrible. Entón, nós o único que queremos solicitar é que iso sexa o que se faga, que se poña en riba da mesa que se pare, que se levante este punto da orde do día, que se retire, que haxa inmediatamente unha negociación intensa, rápida, pero que se intente chegar a ese acordo e que non se siga nun camiño onde o que se fai é sen ningún tipo nin de autocrítica, nin de reflexión. O único que se quere é propoñer unha imposición dun orzamento que, insisto, que non convence a maioría das persoas que formamos parte da corporación e que non foi en ningún momento contrastado con eses consellos de participación cidadá ou, se se quere, con moitos sectores sociais que falarán co goberno, por suposto, pero tamén falan coa oposición. Entón, se esa vontade existe, estamos a tempo de facelo, e de non existir esa vontade, nós o que lle queremos pedir ao alcalde, polo menos, o que non faga, o que non pode facer, é culpar a oposición, culpar a outras forzas políticas dunha responsabilidade que só lle corresponde a ele, sin dúbida ninguna. Se finalmente isto non se fai, a responsabilidade de que non haxa orzamento é evidente que será do alcalde, que así o asumiu tamén en primeira persoa. E isto era o que queríamos trasladar. Non sei se tedes algunha consideración, algunha pregunta. Desde o primeiro momento, o alcalde insistiu moito en que había dos grupos que eran os que podían inclinar a balanza. Non sei se o negaste ningún ideal neste sentido. Nós o que facemos sempre é traballar con toda a humildade, pero tamén con todas as forzas en poñer en riba da mesa
cuestións que, xa digo, moitas delas que foron levadas polo BNG e iniciativas que nos propuxemos, que foron levadas ao pleno e que foron ali refrendadas pola inmensa maioría da corporación. Así que, nese sentido, entendemos que non só formamos parte da negociación, senón que somos unha parte moi importante para trasladar aquelas cuestións que a veciñanza pon en riba da mesa en distintos ámbitos, chámese relacionado co mundo educativo, co medio ambiente, con cantidade de temas que unha e outra vez puxemos e foron aprobados, xa digo, ali de maneira mayoritaria. Así que eu entendo, ademais, insisto, que estamos nun momento en que non é única exclusivamente un problema de números, senón que é un problema de que creo que a sociedade toda quere consensos e consensos o máis amplos posibles. E se eses consensos son para mellorar as situacións de vida da veciñanza, o bloque sempre vai estar. Cando nos decimos que ten que haber saneamento e abastecemento para o rural, decímolo porque había un compromiso dun pacto polo rural que asinamos o conxunto das forzas políticas e que o PSOE levaba, por exemplo, como proposta negociadora cando foron os orzamentos de 2016. Como esa podíamos poñer moitas. Así que nós estamos poñendo sobre a mesa temas relevantes, estamos poñendo sobre a mesa temas, insisto, en que moitas veces hai coincidencia, e hai coincidencia tamén, creo eu, en moitos deles por parte do goberno, que o que fai é porque ten coincidencia, pero non nos vai realizar, absterse, porque senón votaría en contra. Entón, temos distintos tipos de propostas onde houve un referendo mayoritario por parte dos grupos políticos, propostas que o Bloque Nacionalista levou ao pleno. Nese sentido, entendemos que a nosa posición é útil para a cidade, útil para o Concello e que seguiremos xogando ese papel sin ninguna dúbida e que sempre poñemos en riba da mesa, eu creo que propostas constructivas e responsáveis, como esta que poñemos hoxe, que é a que sobre a que quixera enfatizar. Hai tempo para que se retire este punto de orde do día do pleno e para que nos poñamos a negociar e que haxa uns orzamentos consensuados, se pode ser con todo o mundo ben, e senón de maneira mayoritaria. Querese facer ou non se quere, porque senón queixarse unha e outra vez e deixar pasar o tempo, non creo que é unha atitude, sempre de facerse a víctima, ao tempo que non se cede nin se move absolutamente nada, non se fai ningún tipo de autocrítica. Non hai máis cuestións. Moi ben, pois, moitas gracias.